Hoxe imos a presentarvos os contos interactivos. Os contos interactivos son unha forma moderna de narración que permite ao lector ou usuario convertirse en parte activa da historia. A diferenza dos contos tradicionais, onde só se sigue unha historia lineal, os contos interactivos o lector pode tomar decisións que inflúen directamente no desenvolvemento e desenlace do relato. Este tipo de contos combina textos con elementos multimedia, como poden ser imaxes, sons, animacións e incluso videoxogos. Moitos deles preséntanse de maneira digital, xa sexa como aplicacións, libros electrónicos ou páxinas web, o que facilita unha experiencia máis dinámica e atractiva. Entre as súas principais características atopamos interactividade. O lector toma decisións dentro do conto, o que fai que cada lectura poida ser diferente. Finales múltiples. Dependendo das eleccións que se fagan, a historia pode ter varios desenlaces posibles. Uso de tecnoloxía. Adoitan aproveitar recursos digitais que enriquecen a experiencia narrativa. Elementos multimedia. Integran imaxes, sons, música e a veces vídeos para crear unha lectura máis envolvente. E estimulan habilidades cognitivas, fomentan a toma de decisións, a creatividade, o pensamento crítico e a comprensión lectora. Existen varios tipos de contos digitais interactivos, dependendo da interacción que ofrecen. Contos con actividades integradas. Contos con opcións de elección. Contos con sons, música e elementos para explorar. E contos con preguntas integradas. Vantaxes e desventaxes dos contos digitais interactivos. Vantaxes. Melloran a comunicación, vocabulario e habilidades digitais. Permiten personalizar a aprendizaxe segundo estilos e ritmos. Estimulan a imaginación, creatividade e participación. Facilitan almacenamento e actualización. Desventaxas. Distraccións, dependencia da tecnoloxía e perda de atención. Requírese dispositivos electrónicos e conexión a internet. Problemas de saúde por uso prolongado. Custos elevados e dificultades de accesibilidade. A evolución dos contos interactivos. Fai séculos, as civilizacións que se comunicaban mediante a oralidade de xestos, coñecidas como ágrafas, utilizaban o conto como o seu principal instrumento para transmitir ensinanzas. En todas as culturas, as historias narradas polos relatores orais son a orixe da historia que vemos hoxe en día. Non foi ata a Grecia clásica que comezou a verse unha división clara entre a ficción e a realidade. Ao final da Idade Media, recopiláronse contos populares con propósitos non relixiosos. Neste momento, o conto trasladouse ao ámbito infantil e como produto feminino, sendo así desvalorizado. Coa chegada do cine, a televisión, a imprenta e os formatos audiovisuais, os contos perderon a súa orixinalidade. Isto marcou unha revolución na historia do conto. Xa máis preto da actualidade, as novas tecnoloxías impulsaron a creación de contos interactivos, que son en representacións en medios audiovisuais con ferramentas multimedia e coa posibilidade de interacción co ointe. A través desta gran revolución, podemos observar a adaptación do conto a este mundo en constante cambio. Aínda así, o conto mantén a súa capacidade de transmitir valores, emocións e coñecementos. A utilización das novas tecnoloxías revolucionou a maneira en que se traballan os contos na aula. Entre eles están as pizarras digitais, os ordenadores, as tablets ou as plataformas interactivas. Grazas a estas ferramentas, os contos volvense máis chamativos e atractivos para os máis pequenos, xa que combinan imaxes, sons e efectos co propio texto, incluso con actividades que poden realizar por eles mesmos. O educador ou a educadora en educación infantil desempeña varios papéis, xa que non se limita soamente a narrar unha historia, senón que cumple tamén outras moitas funcións. É mediador da aprendizaxe, guía a historia e axuda aos nenos e nenas a interpretar os acontecementos, os personaxes e as súas emocións. É dinamizador da participación activa, promove que os nenos e nenas interveñan, tomen decisións, imiten sons ou respondan a preguntas. É estimulador da linguaxe oral, enriquece o vocabulario, fomenta a construción de frases, mellora a pronuncia e desenvolve a capacidade de escoita activa e expresión oral. É promotor de valores e emocións. A través dos contos abórdanse temas relacionados coa empatía, o respeto, a solidariedade ou a amizade. É deseñador de experiencias significativas, seleccionando contos que sexan apropiados para o nivel de desenvolvemento dos nenos e das nenas, os seus intereses e o seu contexto.
É observador e avaliador do proceso, xa que durante o conto observa as reaccións, o nivel de comprensión e a participación dos nenos e das nenas. En educación infantil, os contos interactivos representan unha ferramenta pedagóxica innovadora. Estimulan o desenvolvemento cognitivo e lingüístico a través da interacción con personaxes e escenarios dixitais. Melloran a súa comprensión lectora, a súa capacidade de atención e amplían o seu vocabulario. Ademais, os contos interactivos fomentan o desenvolvemento da creatividade e a imaxinación, ao permitir que os nenos e nenas elixan camiños dentro da historia ou resolvan situacións expostas polos personaxes. Desde unha vertente socioemocional, os contos interactivos fomentan habilidades socioemocionais, ao redor de valores como a empatía, o respeto, a amizade e o diálogo. Ademais, os contos interactivos aumentan a motivación cara á lectura, grazas ao seu formato multisensorial, que combiña imaxes, sons e movementos. Esta combinación fai que a lectura sexa máis atractiva, o que mellora a súa comprensión e reforza a súa autoestima como lectores e lectoras. Como seleccionar os contos interactivos para a educación infantil? Esta selección é clave para garantir que os nenos e nenas poidan gozar e aprender de xeito efectivo. Entre os criterios máis relevantes para a súa selección están a idade. É un criterio fundamental, pero debe tomarse como orientación valorando tamén a madurez e os intereses do neno ou nena. En segundo lugar, a calidade visual. As ilustracións deben ser grandes, coloridas e fáciles de relacionar co seu entorno. Ademais, o deseño debe ser atractivo, pero sen sobrecarga visual, para manter a atención. En terceiro lugar, a linguaxe. O argumento debe ser sinxelo e próximo á realidade do neno ou nena, representando situacións cotiás como as rutinas do día a día. Outro criterio sería a facilidade de uso. Debe ter navegación sinxela e estar libres de anuncios ou ligazóns que os distraian ou expoñan a contido inapropiado. Por último, estarían os valores educativos. É fundamental escoller contos que fomenten as emocións positivas, valores e autoestima.